Yo no hablo nunca gallego. Casi. No, y a veces mezclamos. Yo es que ni mis abuelos hablan en gallego. No, yo si veo un señor mayor que me habla en gallego, igual hablo en gallego, eh. Igual. Igual, igual. No pienses, Si me cae bien, si me cae bien. Si no, en inglés, ya está. Que no lo hablemos Ah, está y que no estemos acostumbrados a hablar gallego no quiere decir que estemos en contra del gallego, ni mucho menos. Yo al menos, yo hablo por mí, no, sé. Es simplemente la costumbre de hablar Claro. siempre castellano y claro, pero joder, nadie No, repudia aquí del gallego. No, y ni está mucho bien menos. saberlo, así sabes Como una bien lengua saberlo, más. bien saberlo, joder, Joder, está de sabes puta una madre lengua tener más. un idioma. Está bien hablarlo. Hostia, yo me siento orgulloso de tener un idioma propio. No es que lo hable ni... Somos unos privilegiados. O sea, no todo el mundo tiene idioma propio, eh. No, cuidado, que es muy importante. Tú tienes idioma propio. Yo sí, yo sí, yo sí. Solo te entiendes tú cuando hablas. Claro. Yo normalmente hablo gallego, o sea, hablo castellano. En mi casa se habla gallego. Mis padres entre ellos suelen hablar gallego, pero yo no. Utilizo el castellano porque con mis amigos hablo castellano, en clase hablo castellano y no, es que no estoy acostumbrado a hablar gallego. Y nosotros ya tenemos nuestra jerga propia, así que... No, es que Coruño, desde dentro no se puede hablar de él. Es desde fuera. Es que claro. Porque yo nunca, o sea, sí te das cuenta que hablas diferente, pero... Pero no, tú no, o sea, tú no lo haces adrede, te sale así. A ver, tú que eres de fuera, a ver, ¿cómo es? Claro, es que yo cuando llegué aquí al principio, porque yo soy orensano, dije, joder, este el mítico neno, que yo es que no me enteraba de una, digo, pero ¿cómo El están? chuquel, la jaira. Te piden un cigarro y te dicen, tienes una truja, pero una truja, ¿qué es una truja, tío? Pide O las vamos cosas a como Dios Miquel. manda, vamos a Miquel, tío. Yo creo que es más de valorar hablar gallego que no hablarlo. Porque una persona que habla gallego es una persona que siente más su identidad que una persona que no lo habla. En Galicia y hablando castellano, hombre, está bien que lo hables castellano con un madrileño, con uno de Castilla, pero no con uno de Galicia, que tendrías que hablar gallego, porque vas a Cataluña y hablan, entre ellos hablan catalán, no hablan español. Vas al País Vasco y hablan vasco, no hablan español. Entonces tendríamos que utilizar el gallego, pero no lo utilizamos, es siempre lo mismo, pero así nos va, siempre estamos en la cola de todo. Vale, me pongo. Te la llevas a todas de calle. Eu valoro moito a xente que fala en galego, pero en realidade non a fala, eu creo que non a fala moita xente, e a xente que a fala é por ideoloxía. Pero bueno, valoro moito. Eu coñezo amigos que falan galego, pero resulta que no instituto non o falan, non sei por qué, porque no instituto falan castelán, porque todo o mundo fala castelán, eu non sei por qué. Eu creo tamén, porque pola mañá eu estiven na Coruña, no centro comercial, había unha familia que falaba galego, e sinceramente eu envidio en plan a xente que pode falar galego todos os días e todas as horas, porque a mí non me sae porque por iso, porque non tiñan a educación que tiveran moita xente. Non, eu creo que non se fala pola moda. E tamén pola porque moda. A moda é falar en castelán, e todo o mundo fala en castelán. Sobre todo na Coruña. Claro, sí. E a Coruña pois vai así. E non podemos cambiala, e non pois tampouco estamos no labor de cambiala. É que non podemos. Máis quixéramos, pero A labor está en nós. Sí, en nos nós adolescentes, na nosa xeración. No. En Sí, nós non sí, damos, falar ou non sí, falar sí, gallego. Pero non colaboramos con iso, No. en verdade. Hai veces que sí que te topas con alguén, pero é moi raro. É moi raro. É moi raro. Pero valorámolo. Sí. Sí, eu quédome mirando e digo, ole, ole. Hai aínda moita xente que pensa que o galego só falan ou a xente que vén do monte ou os que se creen moi intelectualillos e que o resto da xente ten que falar en castelán. Hai un estudo que se chama Hablar gallego, no veo por qué, que se fixo con grupos de discusión. Era moi curioso no que bueno, os alumnos de secundaria mostrábanlles unhas grabacións que tiñan que asociar a unhos personaxes, non? Entón, a xente que falaba en galego resultaba ser que eran pois limpiadoras do fogar, gandeiros, E a xente que falaba en castelán, pois eran abogados, médicos. Menudo gañán. O cosas así, sí. No, la mayoría de la gente piensa eso. ¿Qué pasa? Pero depende de qué. Yo no lo pienso. No, claro, yo tampoco. También depende cómo lo hagan, porque hay gente que habla gallego y el acento se le nota Yo creo que de ahí mucho. es de donde viene que a los coruñeses nos llamen pijos. Na cidade, sí. Aquí, pero aquí Pero aquí, desde logo, non. É que aquí, vamos, a quen se lle ocurra dicir algo así, vamos, é que... Creo que na actualidade pois hai a suficiente cultura na xente como para non reírse de ninguén porque fale en galego, en vasco ou no que sexa, non? El Santi venía a mi clase uno que hablaba en Sí. gallego. El del río. Y sí que se le quemaba un poco. Depende qué acento, ¿no? Si me habla un acento de estos muy cerrado, digo, este es de pueblo, pueblo. Galego cerrado é un galego que é así moi non ten unha explicación así. Sempre así moi a boca moi cerrada, así moi. Que eres do monte, que eres cerrado, que eres un nacionalista, que eso vese, uf, uf, que pode selo, non? Pero que se ve, eso vese moi mal. Pero non ten que ver, porque hai moita xente que fala galego e non por eso é máis do Bloque ou é tan nacionalista, No, pode pero ser do PSOE ou do PP, pero a maioría tranquilamente. de opinión, sí. <laughs> Xa, pero a ver, o que máis opina a xente, sí. A mí me da igual, pero hay gente que sí, que dice, mira ese que habla gallego y tal, qué raro. Sí, le parece raro, ¿no? Pero es la lengua gallega, ¿no? Es lo que tenemos aquí. Dende sempre a música que escoitamos é de procedencia anglosaxona, co cal, pois sí, todo inglés, estamos acostumbrados a oílo, acostumbrados a facelo tamén, pero tampouco descartamos que ningún outro idioma, é simplemente por costumbre, igual algo de sonoridade. Sempre nos comunicamos en galego entre nós, entre todo o círculo de amigos, entre a familia, porque non nos directos. Gracias por vir, esperemos que vos haxa gustado, non, que non hai tempos compostos en galego, que vos gustase. Gustaríame que alguén fose capaz, que igual existe, eu non o coñezo, non? Pero que alguén fose capaz de levar o galego a un ámbito do moderno, do sofisticado e do in, como se di ahora, non? Algunha vez nos planteamos, eu teño feito cousas en castelán con outros proxectos, non se descarta. De feito, ahora mismo estábamos pensando en facer algo en galego. Todo sería dar co quid da cuestión, dar coa proposta, e realmente o galego pasaría a ser algo minoritario en comparación con que pode ser unha boa promoción, unha boa discográfica detrás, é dicir, crear un bo produto, claro, interesante para a xente. As minorías hai que compensalas de algunha maneira, porque si, que si non vámonos a Microsoft, ao inglés todo o mundo, e que todo pode acabar así, se non o compensamos. Falo galego desde hai 3 meses. Eu crieime en ambiente galego, eu digo castelán falante, estudei en un instituto, en un colexio onde somente se impartía aulas en castelán, incluso as de galego. E non foi ata chegar aquí a Santiago, bueno, cheguei un ano antes cun profesor que si impulsou o gosto polo galego, que comecei a interesarme pola lingua, pero ata entón foi un vacío total. Moita xente chega a Santiago falando en castelán, xa sexa por razóns políticas, por compañías, por ligar, polo que sexa, paso ao galego. A mí non me parece mal, máis eu son neofalante, sei que non teño boa fonética, pero estou orgulloso de que polo menos din o paso, esfórzome, teño moito que mellorar, encántame que corrixan as grallas cando trabuco falar, cando cometo calquer tipo de erro, encántame que a xente me corrixa, entón non penso que ser neofalante sexa algo malo. Sí, en Santiago está inzado de neofalantes. A miña historia lingüística co galego comeza dende hai 3 meses que cando falo ata o ano pasado prácticamente falaba castelán con todo o mundo. E desde ese momento empecé a cambiar o idioma por